Galicia, terra fermosa, miña Galicia, ai terra nosa. Teño unha pena na alma, noite e día, ai de mí. Estou lonxe de Galicia, lonxe non podo vivir. Buenas tardes. O meu nome é José Ángel Rodríguez González. Fui un emigrante na nación de Suiza. Concretamente estuve en Zurich, Zurich capital. Fui para no ano 1976 e voltei no ano 1998. Pois nelas transcorreron de todo, como todo o mundo, bonitas, boas e tristes. Bonitas, bueno, con 17 anos, o meu primeiro amor no estranxeiro. Naquela, nos 76, había moi pouca juventude española, sobre todo mulleres. A que había eran homes. Bueno, pues conocí chavalas estranxeiras, unha que era italiana. Pues 3 anos estamos de novios. Logo, bueno, a mi familia cambiou xa a vida. Bonitas, pues bueno, porque conoces moitos amigos de moitas nacións, a maior parte europeas. Tristes, pues mira, esa soledad que topas cando chegas sin a familia, te encontras solo. Te acordas moito dos pais, dos hermanos, dos tíos, de todo, de todo. Pero bueno, logo iso vai se rompendo, esa montaña vai se rompendo. Xa o segundo ano, cando voltas, xa eres casi un veterano, digámoslo así. Así foi transcorrendo. Que me marcou moito aí foi unha operación importante que tuve. Naquela eu xa estaba casado, claro, nese transcurso de 22 anos que estuve alá, marchei nos 36, me casei no 82, no 84 tuve unha primeira filla, e no 86 tuve 2 mellizas. O sea, que agora teñen 24 e 22 anos estas miñas fillas. Pero tuve que mandarlas para España a Marbella con 4 anos e as mellizas con 2 anos. Esa foi a etapa máis crítica da miña vida na emigración. Cando vien eso, me habían descoberto un tumor, tuveron que operarme, unha operación de alta envergadura. Esta miña filla xa nunca máis volveron a estar en xero. O sea, volveron simplemente no plan de vacacións, pero non para quedarse. Bueno, todo é compatible, porque se a mí non hubiera sucedido iso, quizá eu tuera que seguir na migración e hasta incluso moriría ali, porque claro, os fillos se van estudiando, teñen o seu traballo, o seu currículo laboral e non volven. Poderías contar cal foi o motivo polo cal marchou para a Suiza? Bueno, o motivo vos ahora vivís nun mundo moi diferente das fechas que eu falo, pero vosos pais poderán saber e recordar que nesa época, nos anos, bueno, canto máis atrevemos, pero era a vida, pero na miña época, hombre, traballo había, pero había pouco, pero se ganaba moi pouquinho. Entón, eso, o motivo foi o económico, de buscar esa vida por outros lados, para poder subir, ganar, e fer algo. Hombre,
que esa decisión, hoxe en día teño algo gracias a esa decisión que foi na boa época. Se ganaba moito máis que aquí en España con Galicia, se ganaba así. Costoulle moito adaptarse ás circunstancias ou á cultura dali de Suiza? No, porque, vamos a ver, marchar para a migración con 17 anos non é mesmo que marchar con 40 ou con 50. Con 17 anos, se tes voluntad e ilusión, te atas a todo, como sea. Bueno, esta foi a minha circunstancia. Con 17 anos non tuve problema ningún para adaptarme, non tuve ningún problema, non? Nalgún momento sentiu a necesidade de querer volver a Galicia neses anos todos que estivo? Non, porque eu se me había marcado esas metas, esas metas de ganar, de conseguir, de aproveitar ben o tempo no estranxeiro. E bueno, nos viñamos todos os anos, porque, vamos a ver, cando nos íbamos para o estranxeiro, para Suiza, íbamos con unha documentación, con un contrato de traballo que era de 9 meses. Entón sabíase, cumplías esos 9 meses e voltabas 3 meses a España. O sea, que se vas preparado, se vas mentalizado e non pasaba nada. Que dicir isto era que ese tempo pasaba rápido, esos 9 meses pasaban rápido, porque España sempre é España, claro. Contounos anteriormente que non tivo dificultade sobre a cultura e así, pero sentiuse discriminado ou así por algunhas persoas de alá? Non, nunca. En ningún motivo tuve un momento de estar apremido porque me sentía estranxeiro ou porque me tratasen mal. Non. Suiza é un país moi preparado a todos os niveles, en cultura moito máis ainda. En ningún momento tuve ningún problema sobre iso. Como a min, penso que habrá poucos emigrantes que estuven en Suiza que poidan falar mal desa nación. Ignoro como sería Francia, Italia, Holanda, pero creo que non, creo que por unha línea creo que serán todos máis ou menos igual. Eu falo por Suiza e digo que absolutamente ningún problema, ao contrario. Conocía a xente de ali na que lle puido axudar neses momentos en que Te refieres nativos de ali ou te refieres a sí, que estiveran ali ou que anteriormente a vostede huberan ido? Sí, bueno, anteriormente, de hecho, fue para la primera vez de unos familiares, unos primos que estaban allá, que llevaban 5 o 6 anos cando fue, bueno, marcharían sobre los anos 70, marcharían eles. Estes primos foron que me levaron, porque era unha cadena. Os primeiros que marcharon daqui de Galicia foron directamente por a emigración, o sea, que iban a Vigo, o Instituto de Migración de Vigo, aí solicitaban un traballo, te daban un documento, un contrato, tú non sabías nin... Como viviu a separación ca súa familia? As separacións mínimas son bonitas. A mí, bueno, foi un pouco especial, pero debido por a enfermedad, por a miña operación que tiene que hacer. Bueno, eso foi meditado, foi estudiado, e falamos con os pais, e nos quedaron cas 3 nenas, porque a miña muller non podía atender o traballo, atender a min e atender as fillas. Entón elas foron para España, para Galicia, e nunca máis volven a ser residentes en Suiza. Nos iban de vacacións. Como se comunicaba cos seus pais máis cos seus fillos? Bueno, daquela xa nos comunicábamos anteriormente de separarme das miñas fillas. Me comunicaba con meus pais e con meus amigos por carta, por correo, porque o teléfono, claro, xa escondei, era claro, había que pagarlo. Pero cando se foi da miña filla xa teníamos teléfono propio na casa, xa falábamos unha vez, 2 a semana, tamén por cartas. Me acordo que teníamos un tipo test sobre que as miñas fillas según era o comportamento cos abuelos, como iban cos estudos. Entón eu, por teléfono, era para, non sei, para mentalizadas. Entón
eu fui un tipo test e lle damos puntos. Pero bueno, era así, conexión de cartas e por teléfono, claro. Anteriormente comentounos que un familiar seu axudou a integrarse na emigración. Sigue vostede ese exemplo? Sí, por fortuna tuve a ocasión de axudar a moitos veciños e non veciños. Todo prácticamente o 90% eran todos de la zona da Guardia e de Tolosal, porque a miña situación laboral era de capataz, entón tiña posibilidades moi altas de levar personal para a nosa empresa. Sí, me podo comentar sobre unas 25 o 30 personas, sí levaría. Recorda algunha anécdota que nos poida contar? Bueno, as anécdotas da emigración casi todas son basadas sobre o idioma. Cando un non sabe o idioma, pois hai ten moitas anécdotas. Ou cando non conoce a capital ou a provincia. Bueno, a mí pasoume, a mí e a varios, porque tínhamos o mesmo sistema todo de aprender a uns e outros. Era iso típico de cando ibas a Mezuria, era unha capital grande, digamos, non sei, pero 2.000 ou 3.000 pode ser que era. Entón, claro, aquilo había un sistema de comunicación por ferrovía, por tranvía e por autobús. E claro, te dicían a obra, te daban o nombre da calle, tal, tumba, e entón sempre te dicían un veterano, neste caso me dicía a miña prima, tú fíjate na parada sempre nun cartel, ou sempre nas salidas telefónicas suelen estar as paradas, ten cartel, tú fíjate nos carteles. Sí, tú dirás ben, pero cando te cambiamos os carteles, xa estás perdido. E bueno, logo, as que máis nos metía medo por un lado e nos daba satisfacción por outro. Cando salía ben, satisfacción, e cando salía mal, medo, porque casi quedaba fichado. Era típico gallego. Nos íbamos en diciembre a navidades a casa e viñamos en marzo. Pero entre a maleta viña o rabo do porco, viña a fila do bacalao, viña a botella do coñac, todo iso. E mentre non chegabas ao aeropuerto de Zurich, tú ya ven, hacia ali, a mirar a policía naqueles mostradores, empezaban a ver maletas e estaba todo conmigo, porque claro, yo coña, iban pasando en fila un sí ou no, o que le tocaba todo por un caldero de basura, pero que pasaba ben, pois xa tiña para celebrar cos amigos 15, 20 días. E así, prácticamente son todas así, pero casi sempre pro idioma, ¿no? Por falta de veteranía e de todo iso. Eso nos ha ido de migración.